Pois eu creo que xa descubrín de moi pequeniña que tiña xenes emprendedores, porque xa sempre acompañei a miña tía Agripina e a meu pai ás feiras, e ali xa fun aprendendo e fun vendo, bueno, todo o que eu podía ir facendo, non, durante a miña vida. Bueno, unha persona emprendedora eu creo que o que ten que ter é iniciativa, non? Crear tamén, pois ter unha idea baseada en algo e unha iniciativa para levala adiante e traballar moito. Eu penso que os galegos en xeral somos xente emprendedora, xa, bueno, xa solo con toda a emigración que houbo grandes e pequenos proxectos que hai en Galiza, pois eso demostra que os galegos somos xente emprendedora. Pois a miña actividade é ser zoqueira, xa, como dicía antes, dende pequena, pois como xa me ven de familia, criei-me entre zocos e de aí, pois, toda a miña vida pois estiven entre eles. Entonces os zocos eran un produto que estaba a punto de desaparecer e o que intentei facer pois non deixalos morrer e traelos aos tempos de agora. Pois o zoco tradicional estaba pois a piques de desaparecer. A min parecíame, bueno, que era un erro moi grande deixalo morrer, non? Nos, aparte de facer os zocos, tamén abrimos outra rama nova que era a marroquinería para poder manter o taller con vida, porque xa que non se podía vivir solo do oficio de zoqueira. Entonces, ao mesmo tempo que traballábamos ca marroquinería e cos zocos, eu iba facendo os meus experimentos e probas e de todo para ver si podía encaixar. Entonces, dende o ano 95 ata o ano 2010, que foi cando empezaron a gustar, pois esos 15 anos foron anos de moitas probas e de moitos cambios ata chegar ca receita que funcionou. Bueno, como empresa, claro, estamos en un soño, non? Sempre foi unha empresa familiar, agora pois somos 10 persoas traballando, xente dali de arredor, de cerca da nosa comarca. Imos sempre pouquiño a pouco, según a demanda e as necesidades, pero, claro, medrando, e iso pois é un soño. Pensar que algo que estaba a punto de desaparecer, por exemplo, miña tía e meu pai pensaban que o taller iba a morrer con eles, a que agora sexa unha empresa que este funcionando, pois é un soño. Pois as claves desa evolución eu penso que están no traballo constante, de creer no que faz e non rendirse. Eu son un pouco terca tamén, bueno, hai que sempre loitar, non? E traballar, porque sin traballo o froito non se vai recoller. Moita xente pensa que os zocos de cores que foi algo así de un día para outro, non? Que se me ocorreu facer zocos de cores e que xa se empezaron a vender, e non, hai moitos anos de moito traballo e moita dedicación. A nosa lingua foi unha parte moi importante para min neste traballo. Nunca dudei en usar outra lingua, porque creo que forma parte da nosa identidade, igual que os zocos. A lingua e os zocos van da mao. De feito, temos un lema que é feito en galego desde 1915, que é cando se fundou o noso taller. E se non fixera o meu traballo en galego non sería eu. E para que sexa auténtico, non? Pois ten que estar feito con toda a dignidade, non? E ten que ser en galego para iso. Identidade. Esa é a palabra que máis me gusta para o noso negocio. Feito en galego desde 1915. Feito en galego, claro, abarca non só, o sea, acolle os zocos e a lingua, non? O que dicía antes, unha cousa sin outra non vai. Os zocos é un produto da terra que usaron os labregos, a xente máis humilde, a xente que antes usaba galego era repudiada por iso. Eu quero que a xente sepa
de onde veñen os zocos e de onde saíron. Eu creo que aínda que estemos moi globalizados, non? Todo co galego podese chegar a onde queiras, non? Non cerra portas, abre portas. No meu caso, temos pois todo o que facemos en galego, as redes sociales, o packaging, todo. Entón, nunca tivemos ningún problema por iso. A xente que está interesada en contactar con nós, vai a contactar igual, perfectamente. Se alguén non entende algo, pois nos o traducimos, ou se non, hoxe en día en calquer móvil ou en Google tes un traductor